Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro, a tertulia de actualidade de Correo Televisión, que tamén poden seguir, xa saben, a través do canal 27 Barbanza e a través de Radio Obradoiro. Son as 9 en punto da noite e pouco máis de 2 horas Alberto Núñez Feijóo era reelixido presidente da Xunta cos votos dos deputados do PPDG. Así remataba a segunda sesión do pleno de investidura, no que se avanzaron as liñas de actuación que vai seguir o goberno galego e tamén os argumentos que vai esgrimir a oposición ao longo desta legislatura. Por aí comeza a tertulia de hoxe, na que tamén imos falar, por suposto, do futuro de Nova Galicia, cando ainda estábamos asimilando ese anuncio de Bruxelas de que a entidade será vendida ou será liquidada no prazo de 5 anos. Chega un alto funcionario do Banco de España e dinos que será subastada o ano que ven, antes do verán do ano que ven. Logo falamos dese asunto e tamén de outra das noticias do día, está xa en clave local, a retirada de Xosé Sánchez Bugallo da vida municipal. O exalcalde de Santiago deixa o Pazo de Raxoi logo de 25 anos para dedicarse en exclusiva ao seu traballo no Parlamento como deputado do PSDG. Hoxe sentan a mesa do Faladoiro para falar de todas estas cuestións os abogados María Sierra. Que tal, María? Hola, benvida. E Xos Antón López. Hola, Xos Antón. Hola, benvido. O xornalista Luis Pérez. Que tal, Luis? Moi ben, boas director, noites. como saben, de Correo Televisión. Moi boa noite. Imos empezar falando da noticia do día. Xa está en marcha a novena legislatura, cumpriuse o guión. Alberto Núñez Feijóo, reelixido presidente da Xunta cos 41 votos dos deputados do PPDG e os 34 votos en contra dos grupos da oposición, o PSDG, a Alternativa Galega de Esquerda e o BNG. Nas súas intervencións, Feijóo dicía que continuará cas políticas de control do gasto e de austeridade encamiñadas, agora sí, a conseguir o crecemento de Galicia. Dicía que a realidade é durísima, pero insistía na súa mensaxe de que a nosa comunidade é unha das máis solventes de España. Dicía tamén que hai que falar, dialogar coa oposición para chegar a pactos nos asuntos importantes para o país. Anunciaba que a súa primeira reunión será cos representantes do sector lácteo e dicía que verá axudas en forma de menos impostos para as empresas que decidan investir en Galicia. Bueno, eso por salientar algunhas cuestións e dende a oposición tamén un pouco o previsto, non? Críticas ás políticas desenvolvidas ao longo da legislatura que ven de rematar e a esas políticas de austeridade, os recortes que dicían pois non avala a sociedade, non avalan os galegos. Bueno, pídovos unha primeira impresión do que foi as intervencións e as propostas que facía Alberto Núñez Feijóo neste pleno de investidura. Pois, se vos parece, os demais, podemos comezar polo xornalista da mesa, que sempre ten esa visión un pouco así panorámica, non? Do que foi todo o pleno de investidura. Luís. Pois todo o pleno que empezou hai 2 días e remataba hoxe, eu creo que fixo o martes unha exposición o candidato á presidencia así das líneas xerais do que iba a ser esta nova legislatura, cales eran as súas propostas, anunciou 2 puntos concretos que foron os que tiveron así máis repercusión, como foi a creación dese fondo para o crecemento, e despois outro que afecta a menos xente, pero que tamén tivo, polo menos nos medios, tuvo repercusión, que foi esa bolsa de vivendas de aluguer para os desahuciados, e desto prácticamente non se falou hoxe nada. Deu a sensación, eu tive hoxe a sensación de que a oposición aínda estaba pensando en clave preelectoral, criticando a anterior legislatura, que tamén, por suposto, pode ter cabida, pero que só se centrou neso e non entrou a valorar prácticamente en nada as propostas que facía de goberno para esta legislatura. Eu creo que, ademais, os 3 grupos, menos quizás Pachi Vázquez, o líder do PSOE, que foi o que máis se centrou no tema, pero os demais pois falaron moito casi digamos de filosofía política ou de principios políticos das súas distintas formacións e non entraron ao debate que se lles planteaba hoxe, non? Por exemplo, Jorquera falando da autodeterminación, non? Explicando un pouco... Claro, sí, falaba eso da línea de cal sería o programa de goberno ou o programa electoral do Bloque Nacionalista. Eu creo que estuve en esa sensación de que aínda despois de casi 40 días que pasaron desde as eleccións hasta hoxe, que aínda non se centraron que estamos empezando unha nova etapa. E, hai que ter en conta o que pasou na anterior, e cada un ten que defender os seus principios, por suposto, e as súas políticas que propón, pero eu creo que hoxe non era o día para falar deso, senón que había que centrarse máis concretamente no que lles acababa de expoñer Feijóo hai 2 días. E aí
apenas se tocou, esas cuestións concretas apenas se tocaron, non? Entonces eu botei en falta quizás que estaban en dous mundos distintos, non? Falando en dous mundos distintos. Despois ao final un pouco máis xa entraron no corpo a corpo, pero o que incluso todas esas propostas que fixo o presidente da Xunta de 8 puntos, tampouco as contestaron directamente, non? Bueno, pois esa é a impresión de Luís, a de María e de Xos Antón. Concordades con el? A ver, Xos Antón, por exemplo, como dixes ti esta sesión de investidura, este discurso de Feijóo? Eu penso que Feijóo foi hoxe un candidato a presidente do goberno totalmente sobrado, non? Sobrado por un magnífico resultado electoral, e eu parafrasearía un pouco a García de Enterría, non? Cando falaba do dereito administrativo, non? E que el decía a huida do dereito administrativo na función pública. Pois hoxe Feijóo, eu penso que o que fixo foi fuxir das súas responsabilidades, non? Botou demasiados balóns fora, aparte de a única medida que puxo, e falaba Luís, que era a dos emprendedores, non? Con investimentos productivos condicionados, hai que decirlo tamén, os ingresos, non? Pero resulta que os ingresos non hai nestes momentos, non hai unha política fiscal, nin falou tan siquera de como iba a conseguir máis ingresos para esos investimentos productivos. Pero despois, claro, eu digo que fuxiu das responsabilidades, porque cando fala de débeda, é que Galicia foi 4 anos tiña 3.700 millóns de débeda e hoxe ten o doble. E que foi 4 anos tiña un 12% de paro e hoxe ten un 22%. E que nos investigamentos, e non é creíble o que falaba hoxe de I máis D máis I, cando está pasando o que está pasando con un proxecto importante que había dos Parga Pondal, e trouxemos investigadores de fora, xente que estaba traballando, investigando en Estados Unidos, trouxémolos pa aquí e deixámolo agora o albur, e entón falamos de que vamos a facer, de que vamos a promocionar o investigamento, bueno, claro, é que eso non é creíble. Pois na agricultura e na pesca é todo culpa de Europa, claro, pero se é culpa de Europa agora, tamén é culpa de Europa sempre. É dicir, eu penso que na política hai que manter sempre discursos coherentes, non? Entón non vale escapar desa forma. E despois, eu creo que as políticas de austeridade, e tal e como están dicindo hoxe todas as institucións mundiais non económicas, claro, o que traen é unha recesión enorme, un cambio absoluto non? Nas relacións no mercado laboral e no mercado económico, e é realmente os exemplos que estamos vendo tanto en Grecia como en Portugal é empobrecerse máis. E despois, con respecto á oposición, é a última, a ver. Eu creo que a oposición ten un grave problema, é dicir, a oposición fala do que ten que falar, é normal o que fan, non entran a dar solucións. Eu penso que o gran problema que está tendo, e aí podo concordar con Luís, a oposición, é que ten xa que deixar un pouco de criticar o que estaba dicindo eu, a débeda e ese tipo de cousas que sí, que é certo que son realidades e que están aí, e empezar a poñer propostas. E cual é o problema que ten a oposición? Que é unha oposición fragmentada, e en Galicia, para ser unha alternativa de goberno, só se pode construir pois entre os que están ali, é dicir, non hai máis, é dicir, non vai haber un partido polo menos nos próximos anos, que sea capaz de ter unha alternativa social ao Partido Popular. Bueno, pois ese será o gran reto que terá a oposición para construir en estes 4 anos. Só un segundinho, acaba de facer Xosé Antón mellor a labor da oposición hoxe aquí que os tres do Parlamento. Que tomen nota no espazo do Hórreo. A ver, María Sierra, a ver como viu ese pleno de investidura. Bueno, yo coincido con Luis en que la oposición hoy se equivocó en cuanto al acto que estaban celebrando. Hoy no era un debate del Estado de Autonomía, hoy era un pleno de investidura de un
de una persona que iniciaba una legislatura y que por lo tanto no procedía en absoluto mantener una crítica constante a lo que él realizó en los últimos 4 años de gobierno, porque eso ya se hizo durante la legislatura anterior, se hizo posteriormente en el periodo de campaña electoral y ya los gallegos votaron lo que consideraban al respecto de lo que unos aportaban o habían aportado y otros criticaban de esa aportación de gobierno. Por lo tanto, hoy criticarle a Alberto Núñez Feijóo su labor de la legislatura anterior, en lugar de centrarse en la exposición que él realizó de futuro, es decir, para los 4 años venideros y no para los pasados, creo que era completamente fuera de momento, de lugar y de tiempo. Por otro lado, y ya en concreto con respecto a la actuación o a la intervención del representante o del, de la cabeza visible de cada uno de los partidos, yo decir que con respecto a Jorquera, como acaba de decir Luis, me parece que introdujo una serie de cuestiones que eran del todo fuera desde el punto de vista político también, porque acabamos de votar, acabamos de elegir y acabamos de poder introducir todo aquello que cada partido considerase oportuno en sus programas. Entonces, hablar, por ejemplo, de autodeterminación en estos momentos, a mí me parece pues una salida completamente de tiesto, ¿no? Con respecto a Beiras, a mí ya desde antes, es decir, desde el momento que este señor empieza con la campaña electoral, me preocupó el comportamiento que estaba teniendo, ¿no? Y me preocupa un poco que lo mantenga en los 4 años de legislatura, porque me parece que utilizar expresiones tales como la cámara de gas virtual, la lucha, el verter sangre maldita, la rebelión, los decapitadores, este tipo de cosas a mí me parece que no conducen a nada. Me parece que hay que hablar con solidez, pero no descalificando ni introduciendo. Yo no sé si lo hace con un afán de ocupar titulares de prensa, de atraer, que convierta el Parlamento en poco más que un circo. Es que no lo entiendo, pero en cualquier caso me preocupa que siga en esa línea y me gustaría que el Parlamento se centrase en contenido, no en formas, ¿no? Y con respecto a Patxi Vázquez, yo sigo diciendo lo mismo que vengo diciendo desde hace bastante tiempo, y es que la demagogia es absoluta y la falta de contenido cierto en sus exposiciones es total. Entonces, efectivamente, pues hubiera sido mejor que Xosé Antón hubiera hecho la exposición que acaba de hacer aquí, que volver a oír a este señor, que es, con todos los respetos, absolutamente cansino, que no dice nada, que no venga diciendo de manera reiterada sin obtener ningún resultado, por lo tanto debería de sacar ya la conclusión de que por ahí no debe de seguir, y que además ya hemos dicho en esta mesa en muchas ocasiones que es bueno y enriquecedor, incluso para el Partido Popular, tener una buena oposición. Y la oposición que este señor está haciendo es verdaderamente muy flojita. Bueno, para empezar non está nada mal, xa temos diferentes cuestións para comentar. Non sei se Luis quería comentar algunha en particular. No, solo que o que, continuando un pouco que decía María, que a ver, Beiras, porque vai a ser un pouco, sobre todo no principio da legislatura, todos os focos parece que van estar postos en Beiras, e ele o sabe, non? Ele o sabe que é o centro de atención, e eu creo que sobreactúa, xa el por naturaleza é así, pero encima vai a sobreactuar máis pois para facerse de feito no xefe da oposición, no xefe real da oposición, pola situación difícil na que está o Grupo Socialista, o Partido Socialista, que está en horas baixas neste momento, dentro dunhos meses ou dun ano, cando sexa, pois o mellor cambia, pero neste momento está baixo. Jorquera, eu creo que aínda teñe que tomar a medida, porque acaba de chegar, e eu hoxe vin un pouquiño inseguro, Ainda que como voceiro ten moita experiencia no Congreso, sí, non? Pero é distinto. Pero hai que tomar un pouco posición, non? É distinto, porque no Congreso... ao revés, non? Porque impón máis o Parlamento galego que o
que o español, non? Sí, No Congreso facía o ben, eu creo que sí, facía o que un pasa bo é que no voceiro, non? Claro, sí, eu sempre o dixen, ademais, aquí facía un bon papel, pero, claro, no Congreso, aquí vémoslle unha frase, 20 segundos que o sacan en televisión española. Aquí, pois, hoxe foi un debate de investidura, onde tes que ter un discurso, pois, profundo e extenso, o sea, tes que dicir moitas cousas e enfrentarte ao presidente da Xunta que ten moita experiencia. E decía antes, para rematar, decía que daba a sensación ao mellor que estaba un pouco sobrado Feijóo. Eu non tuve esa sensación, tuve a sensación de que estaba moi contundente e moi a gusto. Eso ao final que estaba moi a gusto, porque eu creo que ali se percibiu eso, que había tres grupos moi distintos e con o mellor con un afán eles tamén de destacar sobre, non frente a él, sino sobre o contrario, sobre o compañeiro para... Se escoitaste esa frase inteira, era sobrado polo bon resultado electoral. É dicir, non quise decir eu que fora sobrado, non, que o resultado electoral e a situación que ten no Parlamento facíalle resultar un pouco porque la situación de hoy tamén le llevaba a que él se sintiese cuando menos diferente a lo que tiene enfrente. Eu penso que hai tres cousas que a mí me parecen moi importantes e que, a primeira... Todos con brevidade, por favor. A primeira. Que hai que xa rematar, e iso é para a oposición e para todo o mundo, é dicir, os mesmos galegos non fai moito tempo deronlle a maioría parlamentaria o BNG e o Partido Socialista e gobernou durante 4 anos e despois retiraron a maioría. É dicir, que quero decir con eso? Que os galegos non se equivocan, é dicir, votan o que queren votar e votaron tamén o partido para que gobernara o Partido Socialista e o BNG. Consecuentemente, ese todo de, a veces, cando se fala de que os ciudadanos, a maioría e todo, temos o sistema que temos, é certo que hai unha abstención moi grande, pero temos un sistema que o que temos, e mentras ese sistema non debería nadie xogar e falar, é como cando se elixe alcalde. Un partido, habitualmente o Partido Popular ten 12 e outros pois teñen 12 máis 2 ou 11 máis 2, máis 3, e entón teñen a maioría. Pois ese é o sistema que temos, non temos un sistema mayoritario. E por outro lado, a mí pareceme que hubo dúas eivas no discurso do presidente que foron, baixo o meu punto, imperdonables. Un é o tema da demografía, que non se tocou e é un tema importantísimo para Galicia, moi importante, e outro é a ordenación territorial, que tampouco se tocou. A ordenación territorial fixo unha proposta, Non, pero non, a ver, non ca contundencia, pero non ca contundencia que require o momento actual da ordenación territorial de Galicia, por unha razón moi sencilla. Galicia ten que elexir, e ten que elexir si quere seguir co eixo atlántico, donde crecen as cidades, donde florece a industria e un abandono absoluto do interior. Iso hai que decidilo. E o abandono do interior só se soluciona facendo un proxecto claro para o interior. Por exemplo, en Monforte, levamos 10 anos co Porto seco, ti que tamén eres de Lugo, ou máis, non? Claro, ese é un tema que a min realmente a demografía e o tema territorial, pois penso que é de un calado importantísimo e repito, eu son partidario de reformar o Estatuto de Autonomía. Ahora ben, co Estatuto de Autonomía que temos, o tema territorial podemos abordalo. A ver, María. Mira, yo en relación con lo que tú comentaste, tú partes de una postura cuando menos respetuosa en el sentido de que dices, bueno, los gallegos acabamos de votar y el resultado es el que es en función evidentemente de la ley electoral que tenemos. Pero es que ese planteamiento tan básico como el que tú acabas de hacer, sin embargo, no fue el que se mantuvo hoy en el pleno de investidura. Porque, por ejemplo, Beiras realizó una afirmación tal como que el PP lleva gobernando 25 de los 31 años de autonomía con un franquismo sin Franco. Vamos a ver, a mí es que me parece como ciudadana, que acabamos de votar, insultante, porque, vamos a ver, ¿cómo se puede comparar una democracia en la que voluntariamente unas personas elegimos quién queremos que nos gobierne? Y si son 25 años de 31, pues será porque los gallegos entendemos que esos 25 años no hemos estado tan mal gobernados, porque si no, no seguiríamos votando los gallegos. En la medida en que hace un mes hemos dicho que este señor vuelva a gobernar,
tendremos que dar una lectura de que la mayoría entiende que no ha sido mala su gestión, porque si no, como tú bien dijiste, votaríamos a otros que han estado en otros momentos. Entonces, hacer una comparativa con Franco, que era, como todos sabemos, una dictadura, hacer una comparativa con la cámara de gas, hacer una comparativa con la muerte, la sangre, a mí es que me parece todo excepto democrático. Entonces, yo entiendo lo que dice Luis, que este señor quiere hacerse con la oposición desde el punto de vista de ser el centro de atención y demás. Me parece pues que sí, que es cierto, pero que no lo haga a costa de convertir el Parlamento en algo que no tiene que ser y que se centre en un debate político. Entonces, a mí que me diga Beiras, hoy, o los defensores de Beiras, cuáles han sido las propuestas de este señor para la próxima legislatura. Que no me digan cuáles han sido las descalificaciones al Partido Popular, esas están en la red, en los medios de comunicación, escritos, todos, eso lo sabemos todos, y yo he dicho ahora unos cuantos, pero que me digan cuáles son las propuestas, ninguna, es que no han hecho ninguna. Entonces, ¿vamos a estar otros 4 años en la misma línea? En la misma línea de descalificar, pero no hacer ni una sola crítica constructiva. Pues a mí eso me preocupa. Pues y con respecto... Eso será o que eu falaba de eu que considero que Feijóo non fixo unha boa xestión e antes daba datos moi claros de débeda, de paro, de investigamentos, de agricultura ou de pesca, verdad? Baixo o meu punto de vista, pois eso será a laboura que terá que facer a oposición, verdad? Para construir unha alternativa que sea creíble o Partido Popular. En estes 4 anos é evidente que non se fixo. Bueno, pois este ten que servir para que os partidos da oposición, aparte de poder criticar, non? Pois o mal que poida ou as políticas que faga, pois neste caso o Partido Popular, tamén terá que ter unha alternativa económica. Por exemplo, eu teño clarísimo que hoxe perdeuse unha gran oportunidade no tema cando falou dos investimentos, non? E cando el mismo condicionou os investimentos aos ingresos, claro, que isto está moi ben, pero hai que decirle a xente, oiga, que non hai ingresos, e que os ingresos diminuíron moitísimo e van a seguir caendo porque hai menos actividade económica. Pois habrá que decirle, señor presidente, e vostede como vai a financiar eso? Porque non me pode condicionar o futuro dun país como Galicia, ¿verdad? Pues, Santos, yo creo que si, no, claro, si hay ese una tipo de crítica, cosas. Si hay una crítica que no se puede hacer al presidente Feijóo es que no le diga con claridad a los gallegos que no hay un duro. Porque creo que lo ha repetido hasta la saciedad, por activa, pasiva y perifrástica. Entonces se le podrán hacer otras críticas, pero que no le diga a los gallegos que la situación es dura, durísima, no se le puede criticar ni se le puede decir. Porque lo ha repetido hoy. Entonces non me expliquei ben. Eu dixen que a ver, Luis, que temos que ir a publicidade dentro de uns minutos de nada. Un segundiño, non me expliquei ben, porque eu o que quixen decir, porque chamoume moitísima atención esa afirmación que fixo de facer pois un tipo de investimentos productivos condicionados aos ingresos. Si non hai un duro, e sabemos que non hai un duro, esa afirmación é un brindis ao sol, é dicir, non se vai a invertir en nada productivo. Non é un brindis ao sol desde porque dos habrá puntos que de decir vista. como Mira, vou a financiar eu esa inversión. Escúchame, no es un brindis a ver, muy breve, muy sí, breve. muy breve. Yo solamente Que quiero Luis decir que también no es agarrando. un brindis al sol desde 2 puntos de vista. El primero, porque él ha dicho que en un espacio de tiempo aproximadamente de 1 año y medio, que la situación de Galicia no será la misma de ahora. Es decir, que así como Habrá máis dijo... mozos que No seas demagogo. eso non é demagogia, María. No, lo que ha dicho es que en el 2015 habrá crecimiento. Si hay crecimiento, habrá dinero para invertir. A ver, Luis. Después, ¿me dejas terminar? Estamos no 2012, ¿Me dejas terminar? María. ¿Me dejas terminar? Sí, por suposto. Tienes que decir a los de tu partido que te dejen decir todo esto en otros sitios. Porque estás con una necesidad... Eu non sei no teu partido se Escúchame. che dixan ou non no meu, podes Estamos ter nos piedes. Podes ter Estamos con outro a certeza de que me deixan decir todo. A ver, remata María, para luego Luis. terminar, Incluso presentarme igual para que ha habido- perder. Pues venga, A ver, remata. venga, que ahora te quedo con 2 sitios en el ayuntamiento. Remata María, que eu estou pendente do reloxo. A ver, remata María, luego Luis. Que igual que ha dicho que habría partidas que serían elevadas a costa de reducir otras que no sean de tanta trascendencia social, y lo dijo hoy, pues de la misma manera se harán inversiones, pues evidentemente a costa de reorganizar el capital del que se pueda disponer. Entonces no se puede sacar de una A ver, rematamos. expresión algo
que él no ha dicho, que es lo que estás haciendo tú. A ver, Luís. No, eu así un pouco pola miña parte como resumen é que xa nin siquiera lles pido que fagan propostas, como decía María, que o mellor hoxe tampouco era o día de facer propostas, non? Pero o que botei en falta é que nin siquiera abordaron a proposta que facía de goberno Feijóo, é que nin a comentaron. Se supón que se interrumpe o pleno para que se prepare a resposta un pouco ao discurso do... non? Claro, hai 2 días el presenta un proxecto Dase un de tempo para que se goberno analice. e hoxe non responderon para nada o que el presentaba, ou prácticamente para nada. E hoxe lles planteou 8 puntos para poñerse, para falar, non para... E nin lle contestaron se aceptaban falar ou non. Esa é a cuestión. Y uno de los puntos era claro, la era eso, outro era fondos europeos, que eran para la cuestións que sí lo pidió el que xa consenso. non digan póñanse de acordo conmigo, vamos a falar destos temas porque además son fundamentales para Galicia e de todos Pero eles. caso, Entonces, eu tamén teño que decir En 30 segundos. que o que eu vin do debate, verdad? Ou escoitei, mellor dito, eu penso que si é certo que o BNG e a Nova, pois Alternativa de Esquerdas Galega ou Galega de Esquerdas, pois fixeron outro tipo de debate, pero eu penso que no caso do Partido Socialista si é certo que hubo un certo no momento no que estaban, é dicir, unha sesión de investidura, pero que si se tenderon algúns pontes para determinadas cousas. Me pareceu que Pachi Vázquez foi o que máis se aproximou ao que era hoxe a cuestión, o que se debía falar, foi o que máis se aproximou. Pero claro, Pachi está nunha situación, non se sabe moi ben se de interinidade, de prórroga, ou non, entonces, sí, é o secretario xeral, pero hoxe notábase, eu notelle falto de forza, non? Eso debo ser, inda que el recordou, e fixo ben, que é o partido que ten, que é o primeiro partido da oposición, e a moita distancia dos outros, que ten máis o Partido Socialista, máis deputados que o resto dos outros dous. O Partido Socialista, neste caso, como é o partido pois que lidera, non, o que pode ser unha alternativa ao Partido Popular en Galicia, ten que ter moi claro e ten que diferenciar moi claro que son, e seguramente unha eiva, e habrá que estudialo ben, e os que teñan que facelo, pois teñen que pensar moito, verdad? Diferenciar moi claramente todo o que son os procesos internos do partido, democráticos e participativos, do que realmente están pedindo os ciudadanos, non? Que os ciudadanos nun momento crítico no que estamos están pedindo solucións, e os que non, e moitas veces incluso algúns dos que votaron a Feijóo seguramente votaron a Feijóo non creendo na política que estaba aplicando Feijóo, digo eu, unha opinión miña, pero seguramente non creendo na política porque non encontraban unha alternativa seria, creíble, ambiciosa de goberno, non? Entonces, eu penso que hai que diferenciar unha cousa da outra. Temos que facer resumo da... E só con isto e remato por mí. Eu o que voto en falta é que en unha situación tan de crisis como na que estamos, que non fagamos como fan os partidos que nin siquiera os países que nin siquiera están en crisis. Finlandia, Holanda, Alemania, que cando hai grandes problemas, os dous grandes partidos se poñen de acordo. Pero iso ten un nome, Luís, é a cultura democrática. España temos unha cultura democrática aínda relativamente pequena. Que con Beiras vai a ser difícil, ainda que Beiras chegou, entendíase con Fraga, o sea, que bueno, todo é posible, pero que o Partido Socialista non sexa capaz de poñerse en algunhas cuestións destas, eu non digo nas 8, pero destas cuestións, eu creo que tiñan que facer ese esforzo. Yo creo que hay determinadas decisiones que precisamente por su trascendencia social tienen que ir más allá de una mayoría absoluta. Quiero decir que con independencia de que el partido que está en el gobierno pueda adoptar esas medidas por los votos de simplemente los propios miembros de su partido, deben efectivamente de buscar un consenso que les respalde por la trascendencia social. Por eso a mí, si hoy me tengo que quedar con un titular de todo lo que se escuchó y también de hace 2 días, yo diría ese punto, el momento en que el presidente pone encima de la mesa la intención de buscar un consenso en aquellas decisiones que tengan una trascendencia para la sociedad. Y me resulta pues triste que ese guante que ha lanzado no sea recogido por los partidos de la oposición, al menos en cuanto a una voluntad, que luego a lo largo de la legislatura no sea viable el alcanzar ese consenso, pues habrá que verlo, pero cuando menos que no hayan manifestado la misma voluntad de trabajar en conjunto para obtener esas soluciones que la sociedad
busca. Y que nos breve, separa por favor. pues es de países que tendríamos que tomar como modelos y que suman y no restan cuando hai que buscar lo mejor para su sociedad. A ver, en 20 segundos, Xosé Antón, que me marcho a publicidade. Nada, listo. Pois veña, publicidade. Eu pendente do reloxo porque hai máis temas á volta, temas tamén importantes. Nova Galicia, por unha banda, e logo un asunto tamén moi importante en Compostela, non? Deixamos de ver a Sánchez Bugallo, o exalcalde, no Pazo de Raxoi, para velo xa no Pazo do Hórreo, non? É un cambio, creo que tamén unha das noticias do día que me gustaría comentar con vos, que será a volta da publicidade en só uns minutiños.